Os afeccionados ao pádel teñen unha cita na Pobra a fin de semana do 9 e 10 de xullo, cando se celebrará o torneo cuadrangular comarcal Barbanza-Arousa. Participarán 4 equipos en representación de cada un dos concellos da comarca, integrados por 10 xogadores cada un. Se pon en marcha o torneo cuadrangular comarcal de pádel seleccións do Barbanza. Serán os días 9 e 10 de xullo, empezarán ás 10 da mañán en adiante, e se van celebrar ali nas instalacións Máis que Pádel, que organiza este torneo coa colaboración da Concellaría de Deportes. Serán 4 equipos dos 4 concellos de Barbanza-Arousa, cada equipo composto de 10 xogadores seleccionados polo capitán, e o capitán terá como requisito estar empadroado no concello que representa. O sábado disputaránse as semifinais co encontro entre Ribeira a Pobra pola mañá e Boiro a Rianxo pola tarde. O primeiro enfrentamento vai empezar ás 10 da mañá o sábado, que van a enfrentar a selección de Ribeira, que é a selección da Pobra, e pola tarde, a partir das 5 da tarde, se van a enfrentar as seleccións de Boiro e de Rianxo. Os encontros van a ser partidas rápidas, a 10 xogos, ao equipo que consiga antes 10 xogos, e como ben decía Genoveva, cada equipo, cada selección, vai estar composta por 10 xogadores, é dicir, vai haber 5 equipos. Quero nombrar aos seleccionadores de cada concello, que son as persoas que están colaborando para facer estas seleccións. No concello de Fora vai estar o seleccionador vai ser Manel Vilasó Santa María, polo concello de Boiro Guillermo Romero, polo concello de Ribeira a selección vai a facer Sergio Pérez Pérez, no concello de Rianxo Francisco Lorenzo. O equipo gañador recibirá 10 trofeos, un por cada xogador.